I'm coming to London. Evie. Hoxe viaxamos a Estocolmo. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lamonciños, como estades? Moi boas noites, isto é Lambóns de viaxe, 54 minutos por diante para falar das vosas viaxes, das vosas aventuras. Hoxe nunha expedición moi especial, unha vez máis a pasar un pouquiño de frío cara ao norte, imos ir cara a Suecia, en concreto cara a súa capital, cara a Estocolmo, que ten moitísimo que ver, e pasaremos aí case toda a primeira parte, case todo a parte completa, digámoslo así, desta especial edición que temos en Suecia, en Estocolmo. Despois haberá máis días para falar doutros sitios deste país fantástico. Hoxe imos quedar coa luz especial que teñen sempre estes lugares tan ao norte, cos contrastes enormes que hai pois de luz entre o verán e a neve do inverno, coa diferencia de calidez que existe cando fai bo tempo e cando está un pelado de frío tamén nos tempos no que máis neve hai, con como se pode facer co ocio ali, con que o que se pode ver, coa cantidade de illas que ten este magnífico lugar. E cara aí iremos con unha persoa que coñece perfectamente porque leva bastante tempo vivindo ali en Suecia. Antes de nada, coñecemos algo máis da cidade, da capital de Suecia, coñecemos algo máis de Estocolmo da man de Dani Portela. Que tal, moi boas, como estás? Boa noite. Pois Estocolmo efectivamente é a capital de Suecia e tamén é a cidade máis poboada non só de Suecia, sino tamén da península escandinava. Ten casi 1 millón de habitantes. Foi fundada polos vikingos hai aproximadamente 1000 anos. Foi no ano 1000 que se establecen os primeiros vestixios de un emplazamento fixo nesa zona. O seu nome quere decir illa fortificada de madeira e colleu pulo ao longo dos séculos por ser lugar de paso e sobre todo de comercio. Os seus habitantes, é dicir, como crees que se chaman os de Estocolmo? Iba a hacer o chiste, ¿quién? ¿Todos? Sí, efectivamente. Pois chámanse olmenses e olmensas. Ai, sí? Sí. Pois non o sabía, non... Pois é unha cidade que destaca pola industria, sobre todo por marcas como Ericsson, que tivo seus tempos que na telefonía móvil, pero sigue sendo un monstro nas telecomunicacións, a marca de roupa H&M, e dali a competencia dos de aquí de Arteixo, e tamén os de Securitas, estos que nos fan sentir genial, seguro, sí, cando sais da casa, escoitas a radio, maravilloso, da ganas de... Sí. Xa dixei alarmas en poñer. E logo, é unha cidade que ten un parque nacional urbán, e se considera unha das capitais máis ecolóxicas que existen. Logo, famosos olmienses e omiensas. Ava, por exemplo, que ven de Agnieta, Bjorn, Benny e Frida. Non sei por que non se chama Ava, pero bueno, chevas así. Logo tamén o grupo Helicopters de rock, que lle gusta moitísimo o noso compañeiro Gustavo Varela, e o disjockey Avicii, o produtor musical malogrado. Logo, Alfred Nobel, inventor da dinamita e da fundación que ten o seu nome, e actrices como Ingrid Bergman, Greta Garbo e outra Greta moi famosa, Greta Thunberg, tamén é desta cidade. E logo tamén Marcus Persson, coñecido como Notch. E ese señor quen é? Bueno, pois é o señor que inventou o Minecraft. Ostras, encántame que deas estes detalles sempre pois, transversais con lambos digitais. Efectivamente, pois este tipo vendeu o seu xogo por 2.200 millóns de dólares. Wow. E vive nunha casa moi parecida a Iron Man. Sabes Sí. Pois vive nunha casa moi parecida agora, que non ten nada que ver co clima de Estocolmo do que imos falar moitísimo nestes días. Pois como cada viaxe distinta aquí en Lambóns de viaxe, hoxe imos facer unha expedición á capital de Suecia, Estocolmo, da man dun santiagués, de Juan Negreira, que leva vivindo en Suecia bastante tempo.
E aproveitando iso, seguramente intentaremos facer unha viaxe na que tamén aprendamos máis sobre como se vive no país, como é realmente un país no que a brecha de xénero é moito menor a que hai noutras poboacións, noutros países, en que os permisos de maternidade e paternidade non teñen nada que ver con outros sitios, en que a renta per cápita é altísima, en que hai inventos que non tiñamos nin idea de que son de ali, como pode ser Skype, Spotify, o GPS, o Tetrabric, o Bluetooth, un montón de cousas, así que un país cheo de segredos que nos vai quedar un poquinho máis claro hoxe despois deste programa, despois de falar con o noso convidado Juan Negreira, que creo que xa está por aí. Comezamos. I'll find someone else. You say it isn't me, but when did that ever help? Hold me closer, although you leave for the sunrise. My big bleeding, but don't you mind? They fight. Oh, it kills me. I found the right one at the wrong time. But until the sunrise, hold tight, baby, it happened too fast. I guess that I understand. You say that you never felt this way for anyone, and that's why it scares you to death. So baby, bye, though it's for the best. So I can see how that would ease the pain in my chest. Hold me closer, although you leave for the sunrise. I'll be bleeding, but don't you mind? Be fine. Esta voz un pouco rasgada é unha das voces máis coñecidas na actualidade en Suecia e despois das últimas datas, pois para moitos en Europa, porque foi unha das que estivo a punto a piques de competir con ser unha das que estaban no podio con Chanel en Eurovisión. Está aí Cornelia Jacobs. Sí, quedou vuelta. De Suecia, quedou super ben, polo menos hai unha, agora pillasme exactamente en que quedou, pero moi arriba. E con este Hold Me Closer é unha cousa das que máis se escoita neste momento para o país da bandeira azul e amarela que ten o país no que estamos hoxe, Suecia, un país moi especial para o noso convidado de hoxe, un santiagués que hai moito tempo pois decidiu facer cousas moi interesantes que teñen moitísimo valor moi lonxe da nosa casa. Unha mágoa que faga lonxe, pero hai que poñer en valor a barbaridade que está facendo, que fixo este home en Suecia. Juan Negreira, que tal? Moi boas noites, como estás? Hola, moi boas, como estás, Carlos? Dani, como estades? Moi ben, pois de entrada acabo de facer un cebo moi interesante que dinos un pouco en nun titular, é moi complicado para ti, pero nun titular cal é un pouco a túa principal tarefa que desenvolviches ou estás a desenvolver en Malmo, en Suecia? Bueno, eu marchei hai 10 anos a facer o proxecto de fin de carreira. Eu son enxeñeiro industrial, despois fixen o doutoramento, despois contrataronme, saquei a plaza de profesor na Universidade de Lund, no sur de Suecia, onde dou clase, fago a investigación en temas de acústica e vibracións en edificación, vale? Agora xa volvín dende hai un tempo, como xa che contarei, pero ainda sigo vinculado moito á universidade, teño excedencia, sigo dando clase, colaborando con eles, etc. É unha das cousas máis interesantes para alguén que leva un tempiño en Suecia. Suecia non é Portugal, quer dizer, ten certas dificultades. Ti falas ben o sueco? Sí, falo, sí. Dende o primeiro ano que fun de estudiante de intercambio, de Erasmus, como non sabía o que ia ser de min, se ia quedar, se non, pois en ningún momento me plantexei aprendelo. Despois, cando comecei a facer o doutoramento, aí sí que xa vin que a miña vida ia decorrer en Suecia uns anos, entón comecei a aprendelo. Nunca o estudiei, empecé a aprendelo dun xeito un pouco extraño. Cada vez que iba en autobús a traballar, collía un periódico destos gratis que hai anda parada de autobús, e comezaba a ler o xornal. Ao principio non entendía nada, pero vía que se repetían palabras, e dicía, anda, mira, esta debe ser importante que se repite. Entonces buscaba no dicionario. Despois comprei unha gramática, comecei a ler, e sobre todo botarlle morro e non ter vergoña. Decir, mira, vou falar sueco, aínda que se rían de min, falo sueco e tiro pa diante. Ao principio tes que rinsen de ti un pouquiño e tal, pero despois xa vas aprendendo e vas entrando niso. Eu dende o quinto ano, máis ou menos,
xa daba clase en sueco na universidade. Ostras. Vale, daba clases en grado sí que daba en sueco, as clases de máster xa son en inglés de por sí, pero sí. Teño que dicir que é bastante complexo aprender sueco, non polo idioma en sí, que tamén, o que pasa que se vives ali, pois aprendes e xa está, senón porque todo o mundo fala inglés. E non só iso, senón que a todo o mundo lle encanta falar inglés. Entonces, como non sexas moi duro e moi estricto no feito de vou falar sueco, tan pronto empezas a tatexar un pouco, a dubidar un pouco, eles din, veña, falamos en inglés que é máis fácil para todos. Entón, eso fai que haxa xente que lle costa moito botarse para diante e, polo tanto, aprender, porque ao final o que necesitas, eu teño conocidos, compañeros de traballo que me decían, ti podes falarnos en sueco, pero nós respondemos en inglés, que queremos falar inglés. O que pasa é que ti necesitas como un feedback correcto, non? Que tenche que falar correctamente para ti ir procesando e aprender e decir, mira como di esta persoa, vou non repetir. Entón, bueno, sí que falo. De feito, agora, que estou de volta, traballo para unha empresa sueca e os meus xefes están en Suecia, ou seja que sigo falando sueco a diario. Ten que ser unha satisfacción levar meses e ir vendo como te vas collendo as cousas cada vez máis e Bueno, sí. é algo completamente alleo, porque nin de rebote, vamos. Tamén se coñece moito a xente por como viaxa ou por as experiencias que conta cando está lonxe da casa, e hoxe verdes que Juan Negreira, o que non coñezo moito en persoa, pero sí que a miña irmá coñece moito porque son amigos, e ten admiración total pola maneira de procesar mentalmente, como estades vendo aquí agora, que é un tipo que é capaz de sin facer ningún tipo de clases, coller simplemente xornais totalmente analóxicos en papel e dicir, bueno, palabras que se repiten e así pouco a pouco ir aprendendo sueco. Está claro que é un titular isto de un proceso moi longo, pero é a realidade que acabamos de contar aquí. Juan, agora mesmo traballas para que empresa? Traballo para unha empresa sueca que se chama Ecofon, que é dun grupo francés que a mellor vos sona, que se chama Saint-Gobain, vale, no que desarrollamos, fabricamos e comercializamos solucións constructivas acústicas. Eu traballo son o director técnico e de marketing de España e de Portugal para esa empresa sueca que se chama Ecofon. Bueno, pois con Juan Negreira imos estar hoxe tranquilamente para falar un pouquiño, non será a primeira vez que quedemos con el para falar de Suecia, pero hoxe en concreto, como casi todos, a primeira vez que vamos a Suecia non vamos a Malmo ou a outro sitio, normalmente acabamos parando en Estocolmo, pois imos quedarnos en Estocolmo, así que preparados que comezamos. Min första hette Erik och för honom kunde jag dö tills jag fick veta att han hade 4 andra. Då träffade jag Fredrik, han var snäll men alltid så hög. Han åkte dit sen för han smugglade ladd från Danmark. Så jag grät en skvätt men inte mer. Lärde mig tidigt att om det finns en så finns det. Bueno, esto de She Mislim, non sei se coñeces ti o grupo, Juan, ou te gustabache moito a música así máis tendencia de Suecia? Non, a verdade é que non o coñecía. Vale. Son máis, probablemente polas compañías coas que me levaba, son máis de música clásica sueca, Vale. pop clásico, rock clásico sueco. Pois entón deches co tipo ideal, porque eu collo o que é tendencia todo, casco canto autotune hai aí, No, pero non hai Bueno, xa autotune veremos, aquí. hai algún, Aparecerá, xa veremos, sí. Bueno, nestes primeiros minutos sí que me interesaba, antes de comezar, cando vamos a Estocolmo, o primeiro que vemos é unha cidade na que hai bastante xente local. Sí que hai turistas, pero non é como outras cidades europeas na que son todo turistas. Se vas a Brujas, se vais a algún sitio así, que estou pensando agora así de primeira man, que son Ámsterdam, todo turistas. En cambio, en Suecia sí que ves, así que te saes un pouco da zona máis céntrica, ves a moita xente e faste moitas preguntas de como viven, como non viven. Antes eu lanzaba un par de cousas, un par de cebos de eslogans, titulares que nos chegan a todos, que é Suecia, renta per cápita alta, Suecia, brecha de xénero laboral moi pequena, Suecia, permisos de paternidade e maternidade, en xeral permisos ou servicio público, todo realmente curioso, interesante e útil. Sobre todo iso, que cousas son as que destacas máis, se tiveses que falar
xa sei que é pouco tempo, pero en 3-4 minutos, do que máis te sorprendeu na tua época en Suecia, que máis destaques que botas en falta. A ver, algunhas cousas vouche contar que boto en falta, outras que non boto en falta, pero sí que chaman a atención, non? Como, por exemplo, o permiso de maternidade e paternidade, que eu non son pai, pero eu sempre defino a Suecia como unha balsa de aceite, non? Todo pasa de forma moi despacio, moi a modiño todo, e de xeito moi seguro. E isto tradúcese en todos os aspectos da vida. O traballador ten que estar contento, o traballador ten que estar relaxado, o traballador non pode ter estrés, non? Todo pasa de xeito moi seguro, é moi tranquilo. Esa balsa de aceite é certo que eu tamén, do mesmo xeito que digo que é unha balsa de aceite, tamén digo que é unha gaiola dorada, non? É dicir, todo isto está moi ben, pero hai que estar ali. Estar ali, que despois, se queres, tamén falamos, o clima, a oscuridade, todo iso tamén é complexo. Cando falamos dos temas, por exemplo, do estado de benestar sueco, creo que unhas cousas que chama moito a atención, como decía antes, é o permiso de maternidade e paternidade, non? Eso non é unha cousa que eu bote de menos, como decía, porque non son pai, pero os pais, teñen 480 días a repartir entre o pai e a nai. E se estes 480 días se reparten o 50%, a metade para o pai e a metade para a nai, o goberno, por promover a igualdade de sexos, de xéneros, dá unha bonificación económica a esa familia, por exemplo. Este permiso de maternidade e paternidade pódese coller ata que o neno ou a nena ten 7 anos. Entón, eu teño compañeiros, por exemplo, na universidade, que o rapaz ou a rapaza están no colexio e eles os mércores non traballan. Porque repartiron dese xeito, claro. Claro, porque claro, o permiso de maternidade e paternidade tamén é para facer as cousas da casa, non só é para estar co neno. Entón, o mércores eu quedo na casa e lavo a roupa ou limpo a casa mentras o neno está no colexio, non? Que despois xa podemos discutir se é ético ou non. Pero é todo é moi tranquilo, e todo o estado de benestar é unha cousa totalmente certa nese sentido, non? Despois, o da brecha de xénero que comunicas, no tema laboral é o país con menor brecha de xénero do mundo, ten solamente un 4% de diferencia entre homes e mulleres empregadas. E eso vese en todos os aspectos da vida, vale? Vese, pois, a ti, Carlos, que tamén che gusta o atletismo, pois vese no número de cantidade de carreiras só para mulleres que hai nunha cidade, xa non só no país, sino nunha cidade no ano, non só está restringido o día da muller traballadora, hai moitísimas cousas, non? Entón, salientaría que é unha balsa de aceite, todo pasa de forma moi segura e moi paseniña, moi amodiño todo. Vale, pois, imos cos peros, entón. Antes avanzaches o clima. Moito se fala do clima en Suecia, nos países nórdicos. Realmente ti que viviches ali, chega a afectar psicolóxicamente tanta escuridade durante tantos meses? Moito. Non é tanto o clima en sí, vale? O tempo meteorolóxico, o clima do frío que faga, porque ao final, mira, pos unhas chaquetas e xa está, senón é máis a falta de luz. A falta de luz, está demostrado que é un dos factores importantes de depresión. É difícil de explicar se non estás ali. Nos no inverno eu vivía en Malmo, vale, no sur de Suecia, que é a terceira cidade máis grande do país despois de Estocolmo e de Göteborg, ainda que traballaba na Universidade de Lund, que é unha cidade que queda a 20 km de Malmo. E aí no sur de Suecia, en inverno, nun día gris, pois estamos falando de que se fai de día tipo 9, máis ou menos, e de noite ás 2:30, 3. Entón, é difícil explicar, porque ao final comes máis ou menos igual durante todo o ano, dormes as mesmas horas durante todo o ano, pero ao final, durante o inverno, estás moito máis canso, custache moitísimo máis facer as cousas. É complicado, como che digo, de explicar, pero é unha cousa que é moi dura. E de feito, vaise notando moitísimo no carácter da xente, como despois de setembro, claro, ves totalmente de todo o contrario, xuño, xullo, días super longos,
e aí empeza a costa abaixo. E ata, para min, os peores meses, por exemplo, eran novembro e xaneiro, porque novembro non hai nada, basicamente, non? En decembro tamén fai mal tempo, pero xa está o Nadal aí ao lado, cos mercadillos de Nadal, etc. E despois en febreiro xa ves como empeza a remontar a situación un pouco, pero xaneiro, que ves de Nadal, e novembro, que non hai nada, son especialmente duros. E despois, outro tema que é máis común do sur de Suecia, onde eu estaba, é o vento. Malmo, non hai nada ao redor, é plano, non hai montañas que cubran a cidade, entón hai moitísimo vento. Entón, o frío xunto co vento e a falta de luz é complicado. Por exemplo, no 2018, é un dato que é difícil de dixerir, vale? Pero no 2018, en novembro dese mes, e seino porque eu volvín en xaneiro do 2019, pois en 2018, en novembro, vimos o sol 2 horas en todo o mes de novembro. Porque ao final é gris, é sempre gris. Non é só que haxa poucas horas de luz, sino que as que as hai no sur son gris, é un ceo totalmente cuberto, etc. Eso en Estocolmo, por exemplo, é diferente. Hai un pouquiño menos de horas de luz, pero hai sol. E o sol, xunto coa neve, fai que ilumine moito o ambiente e que teñas outra percepción totalmente diferente do que é o clima. De feito, na praza de Lund, na praza do Pobo, hai como tumbonas moi grandes onde a xente se deita a tomar o sol porque hai que descansar, tes que expoñerte e recibir vitamina. Canto saen dous raños de sol, non? Sí, é normal que aproveiten todos tanto ese espazo de luz, sí. Por exemplo, cando ti verás, perdona Dani que te interrumpa, ti verás algún sueco cando vai sol, van cun amigo, coa súa parella á praza do Pobo ou a donde haxa un banco ou un parque, e verás que están en paralelo un co outro falando, pero cos ollos pechados e mirando o sol. Sí. Sempre. Que casi Un baño de sol, un baño de sol. Sí. Bueno, hai os nenos pequenos toman vitamina D, perdón, Carlos, ata que teñen 7, 8, 9 anos. Ostras, por como exemplo, calcio, aquí é como moito antes. Tremendo, sí, como aceite de fígado de bacallao. Bueno, o mellor por iso ten algo máis de significado esta canción, a ver. Soa esta canción que se chama Sommartider. Juan, que significa esta canción? Por que é especial falando sobre isto? Pois é unha canción de Gyllene Tider que, como te decía antes, a min gustame máis a música clásica sueca, pois é de un clásico do pop sueco. Ten moito significado porque fala do verán, da chegada do verán e dos tempos de verán. De feito, o título da canción é Tempos de verán. Xa sei que nós tamén temos algunha canción de vaya, aquí non hai playa, etc., que as asociamos co verán, pero igual que antes decía que é complicado facerse unha idea do que é a falta de luz, tamén é complicado ver ou facervos entender un pouco como cambia non só o país, sino o carácter das persoas cando chega o verán. A xente está fora, a xente está máis contenta, a xente sae, sona esta canción e todos se botan afora. Parece que todo o que non fixeron durante o inverno, porque a vida social é complicada, a xente non sale tanto como sale aquí, a vida social non é tan axeteada, pois todo o que non fan durante o inverno hai que recuperalo durante o verán, non? E esa canción fala disso. Pois veña, con esta canción tan de verán imos afrontar a primeira parte xa directamente en Estocolmo, vale? Para polo menos que vos levedes os que nos estáis escutando pola radio ou véndonos en YouTube agora mesmo desde o Estudio 5 da Radio Galega,
uns pequenos consellos por se ides por primeira vez a Estocolmo, que é o que hai que facer. Por exemplo, Juan, o aeroporto, os aeroportos principais, os medios principais para chegar a Estocolmo, como se chega, está moi lonxe da cidade, que hai que facer? Hai varios aeroportos, hai Skavsta, hai Arlanda, a maioría da parte casi deles teñen o tren, vale? Que chega á cidade, e senón tamén hai autobuses que chegan á cidade. É moi sinxelo, en 25, 30 minutos estás na cidade. É moi sinxelo chegar, está todo moi ben comunicado. Perfecto. E para aloxarse, entre todas as zonas que hai de Estocolmo, que xa veremos despois, pero hai un montón de barrios que están como en illas distintas, que zona é a que recomendas para quedarse? Depende un pouquiño o que estea buscando cada persoa, non? Por exemplo, se és unha persoa que vas a querer moito máis estar no miolo da situación, pois eu recomendaría quedarte en Gamla Stan, que é a cidade bella, por exemplo. Aí tes o Palacio Real, tes a Praza Maior, tes moitísimos museos, etc. Se eres unha persoa que che gusta máis, pois non sei, sair a correr polas mañáns antes de empezar a visitar, pois eu iríame a Djurgården, por exemplo, que é o que decía Dani antes do primeiro parque natural dentro dunha cidade, non? Que aí tes moitísimos parques, etc., que podes dar unha carreiriña por aí antes de empezar a visitar, eso. Pero bueno, normalmente os turistas onde adoitan quedar cando van, pois, neso, 4 ou 5 días en Gamla Stan, na cidade bella. Pois a Gamla Stan será a primeira parada que faremos en Estocolmo. Gamla Stan, que non é a canción do coreano, que no, hai moitísima tentación, a verdad. Sí. De feito estive a punto de poñela, pero non vai ser o registro adecuado, non vai ser. Pero antes de ir a Talí, vamos a ir un momentiño con Dani e as súas trebelladas. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na mochila, con Dani Portela. Bueno, pois un día ideal para falar do que nos vai a traer Dani Portela, porque é un sistema de traqueo de avións, non? Sí, Sempre tes algo de tecnoloxía, e mira que coa que se montou Correi para saber se viña nun avión, se viña nun outro. Claro, e que xusto uns días despois, se o chegamos a contar antes era moito máis fácil para saber en que avión viña a xente, por onde viña o avión do rei. Nunca se me ocurrira. Pois sí. Pois mira, imos falar da páxina que tamén a páxina favorita do noso amigo Aeroportos SCQ, esa conta de Twitter de Nico Álvarez. Pois falamos de flyradar24.com. Esta é unha páxina web onde podes seguir e ver nun mapa todos os voos comerciais de pasaxeiros e de carga en vivo. Entón ves un mapiña con todos os avionciños que se están movendo. Podes facer zoom, colocarte na área que hai un avión enriba do meu pobo. Pois entras nesta web, pinchas sobre o avión e xa sabes que avión é, que modelo, que número leva, que número de voo é, cando ten pensado chegar, de onde ven, cara onde vai. Moi guai. É moi interesante. Para moitísimas cousas, desde para a que hora te vou recoller ao aeroporto. Claro, aí está, porque a persoa que tens que contactar non te pode contestar, porque está precisamente no avión. Entón, claro, podes aforrar incluso moito tempo, sabes, se hai un retraso ou o que sexa. Ten unha versión de pago que te permite ver unha especie de simulador de voo como Flight Simulator, sabes? Ves o avionciño voando polo monte, é unha versión moito máis avanzada, etiqueta todos os avións, é dicir, ves a etiquetiña de cada un deles, quítache a publicidade, dá detalles do avión, do voo, como velocidade en tempo real, altitude, temperatura, o historial de voos do avión ata 3 anos para atrás. Wow. E fenómenos atmosféricos en vivo. Entón podes saber se vai haber se está pasando por unha treboada ou se ten un voo tranquilo. Logo, tamén tes información de cada aeroporto. E unha cousa que me fixa moita gracia é que che dá as estatísticas do índice de puntualidade dese aeroporto. Que diste, home, tampouco depende do aeroporto. Pois o mellor sí. Bueno, depende, claro. Hai algún aeroporto que según onde estea, según a climatoloxía que ten, ou simplemente a xestión das torres de control ou das maletas, sabes, da xilidade que teña. E logo, esta páxina explica que non é perfecta porque utiliza un sistema de transpondedores que
ten unha tecnoloxía, pero que tamén pode haber erros humanos, de alguén que tecleou algo mal dun número ou do que sexa. E logo, tamén esta páxina foi moi consultada cando foi o confinamento, porque facíanse comparativas de hai un ano estaba o mapa cheo destes Cheo de avións rutas, e, claro, estábamos a finais de marzo e habían 4 cousiñas que eran avións comerciais que traían material bueno, material de dubidosa calidade incluso podía ser pero en serio, que a páxina é super interesante, repetimos o nome que é Flight F-L-I-G-H-T Flight Sí? radar24.com. Bueno, aí deixo un dos retos, un dos atracos pola miña parte, preguntarche o próximo día, porque supoño que non o sabes agora mesmo, se flyradar24.com ten na información dos aeroportos unha lapela especial simplemente para saber que voos directos hai en cada aeroporto, porque son incapaz de velo, porque moitas veces ti gestionas unha viaxe dicindo, vale, vou ir ata Milán, pero desde ali que voos directos teño para saber que non teño que facer 50 cousas distintas. É realmente complicado. Vale, hai outras páxinas que che din, pues bueno, así temos unha idea para outro día. Vale, pues mira, busco aí sen escalas. Imos seguir a Estocolmo, ata Estocolmo, que ali está Juan Negreira, veña. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. På skoten sen vamos, dubblade ringarna för Atamo. Min vän är min bror, min wallalo. Backar din rygg som jag Roberto Carlos, yeah. Allt som vi kan det är framåt. Få killar spela, de kan nåt. Shuno han spänner sig, tror han är ballo. Har respekt när du pratar med mano. Yeah, jag och min bror kom från ingenting, så vi passar på för det finns ingen garanti. Escoitando o tema de Mano, en que cita Roberto Carlos, un tema que sí que lle gusta moitísimo o director do programa, que son eu, e que seguramente non lle gusta nada o protagonista do programa, que é Juan Negreira, que xa dixo que lle gusta moito máis a música máis clásica que esta. Estamos viaxando a Estocolmo, quedáramos pendentes de ver un pouco cal é o barrio central, o barrio que coñece todo o mundo. Se estades vendo por YouTube son as fotos que vemos no noso fondo, casi todas as fotos que cando queres mirar algo sobre Estocolmo sitúan algo de mar, unha especie de zona bella, como de cidade con rúas moi estreitas, con varias torres que gamla están. Como é ese barrio, Juan? Que podemos ver ali? Pois é un barrio moi bonito, ao que lle guste andar por ruelas pequenas, etcétera, o que este acostumado a este tipo de turismo máis histórico, é a parte, o miolo da cidade. A min encántame rúas empedradas, estreitas, incluso a modo de curiosidade, por exemplo, en inverno, cando neva, pois existen como unhas agarradeiras nas paredes cando subes as escaleiras e tal, para non esvarar, pois para que te vexas un pouco como poden ser esas rúas, non? Aí para visitar, pois as paradas obrigatorias, pois o primeiro é o Palacio Real, non? É un Palacio Real moi bonito, pódese ver o típico cambio de garda tamén, como se ve en Buckingham Palace en Londres. É un Palacio Real dos máis grandes de Europa. Agora mesmo non teño o dato, pero bueno, ten máis de 600 habitacións, o sea, para que te fagas un pouco a idea do tamaño, vale? Rumba despois, non. Acaba a batería antes. Para que as fotos esas casiñas de cores que vemos en moitas fotos cando poñemos en Google Estocolmo, están en Sturtoyet, é a Praza Maior, basicamente. Entón, eso tamén é unha parada obligatoria, que hai moitas tendas, cafeterías, etc. Aí xa podo incluir tamén un pouco outro concepto moi sueco, outra tradición, cando falo de cafeterías, que é o fika, F-I-K-A. E que é? Fika é unha cultura para eles. O fika, basicamente, é a hora do café. Ou a hora de socialización. Entón, ti, cando estás no traballo, sempre hai 2 ficas. O das 10, depende da empresa, vale? 10 máis menos media hora. O da mañán e o da tarde, que é 3 máis menos media hora. Entón, aí, toda a empresa para, toda a empresa toma café, e toda a empresa toma, pois, pola mañán unhas torradas, ou pola tarde un pastelino, ou algo que traen, un tentempié que traen da casa. E iso hai que unha religión, venerar non? o fika. É unha religión. E despois, o fin de semana, pois o fika é o que fas cando non estás traballando cos teus amigos. De feito, a pregunta
para decir cos teus amigos vamos a tomar algo, se non é pola noite, se é durante o día, dille ska vi fika, vamos a tomar fica ou vamos a ficar, vale? Pois eso é unha cousa moi típica que se pode facer, que vas a un típico Starbucks, que en Suecia a cadena equivalente podería ser o Espresso House, que se chama, e aí tomas un café, unha infusión e máis o pastel que che guste. Entón aí en Sturtoyet hai moitas zonas para facer o fika. Despois tamén está a catedral, que é unha catedral moi bonita do século XIII. Está o Museo Nobel, que tamén os que lle interese iso, está o museo. Está o Parlamento sueco, que tamén hai visitas guiadas á cidade, ao Parlamento adentro. E despois tamén hai a modo de curiosidade, pois o que lle guste, como decía que había ruelas moi pequeniñas e tal, hai unha ruela que se chama Morten Trotningsgrad, que é se pos en Google, que é a rúa máis estreita de Estocolmo, non? Eu creo que aquí non faría falta sacar, ou non fai falla, seguro sacar ningunha tarxeta, pero unha cousa que sí que recomendaría, se vas a estar en moitos sitios que non sexa só a zona bella, é sacar unha tarxeta de transporte. Eu creo que se chama o City Pass. Non sei ahora mesmo canto costa, pero inclúe moitos transportes, inclúe entradas a certos museos, pódelo consultar. Eu cando fun de turismo ao principio comprei unha 2 ou 3 veces, despois as últimas veces xa non iba tanto de turismo, xa non a compraba, pero creo que merece moito a pena ao chegar ali comprala e ver o que inclúe nese momento, porque vai facilitar e abaratar moitísimo as cousas. Gamla Stan é un pouco o barrio que é o corazón, a esencia do Estocolmo que todos podemos imaginar ou ver, como di Juan Negreira en Google. É tan accesible que incluso se tes unha parada nun momento dado de moitas horas no aeroporto, podes chegar a encontrar a maneira de baixar, parar no tren, ir a dar un paseo por Gamla Stan, incluso volver ao aeroporto, e tes unha visión máis ou menos de como é Estocolmo. E Gamla Stan, este barrio tan chulo que é moi agradecido para pasealo, se fai bo tempo, para facer a fica, como di Juan Negreira, para ver algunhas tendas ou o cambio de garda, etc. Tamén é moi fermoso para fotografalo. Pero para fotografalo, Juan, hai que irse a algún outro dos barrios e normalmente ir a algún alto. As máis das fotos que vemos, onde se ve Gamla Stan moi chulo desde fora, xa con perspectiva do mar, desde onde se collen? Se queremos facer a foto típica de Estocolmo, a que barrio temos que ir e como podemos ir? Hai unha torre no concello que se pode subir, e eu creo lembrar que se pode subir co City Pass, vale? O concello queda un pouquiño máis apartado, vale? Queda en Kungsholmen, queda noutro barrio que se chama, noutra illa que se chama Kungsholmen, e aí pode subir, este barrio é un barrio residencial, tranquilo, que é moi agradable para pasear e para ver tamén como viven os suecos, vale? Mas nun barrio un pouco máis residencial. E aí podes subir ao concello e desde aí podes sacar moi boas fotos. No concello, cando eu fun, tamén se podía ver o salón onde se fai o banquete dos premios Nobel. Entréganse no Museo Nobel os premios e despois o banquete dese día, creo que é o de novembro, está ou faise no concello, e aí podes acceder e ver onde é o banquete. Juan, que pasa nese día? Que pasa se nos pilla en novembro? Nos pilla o día que hai o acto principal da entrega dos Nobel? Como está a cidade? Pódese camiñar normal? Está todo pechado? Un día no que hai máis turistas do habitual? É un día, eu nunca me cadrou de estar aí o de novembro, pero sí que sei que é un día onde a xente vai ali. Ao final non podes acceder a ese acto, salvo que teñas algunha relación cos premios ou que institucional que che permita entrar, pero realmente sí que hai moita xente que se aglomera na cidade para ver un pouco iso, non? Os suecos son moi patrióticos nese sentido, e ese día tamén é un día importante para eles, igual que o é o de Eurovisión que mencionaches antes. Os suecos hai unha afición increíble a Eurovisión, que eles chaman Melody Festivalen. A xente queda para ver Eurovisión, eu teño amigos que se disfrazan para ver Eurovisión, é unha festa enorme ese día. É moi importante para eles. Sabes, a min cando fun a Estocolmo, en concreto de Kungsholmen, cada un logo ten as súas lembranzas. Dani, en concreto, estivo nos 3 sitios nos que me comentas ti
Oxe, Juan, eu só estive en Estocolmo e lembro de Kungsholmen non estas vistas fantásticas que é certo que existen, senón, claro, hai zonas xa que son moito máis altas que outras ali, e as rúas tampouco son todas super amplias. E lembro, como fun en febreiro, de estar as rúas con bastante xeo, a pesar de que está todo moi adecentado para poder conducir, pero a destreza da xente conducindo en costa arriba, costa abaixo, aparcando En xeo. en xeo, quedei flipado. Non sei se ti despois de moitos anos de vivir ali seguías asombrado ou non da destreza que teñen e a normalidade que teñen para conducir e aparcar, sobre todo non cando a rúa está plana, non, sino cando entras xa nunha cidade que hai que arrancar, frear e aí está todo cheo de costas. Sí, ao final acostumaste, sabes? Despois tamén tes que darte conta que para eles son obrigatorios os neumáticos de inverno. Dende o día 1 de novembro ata o día 31 de marzo é obrigatorio ter os neumáticos de inverno. E hai varios tipos de neumático de inverno segundo onde vivas. Hai algúns que teñen como unhas tachuelas pequenas de metal, como se fora unha uña do dedo maimiño de metal, que agarran bastante ben. Esos son para sitios onde hai menos neve. Se te vas máis ao norte, pois xa tes máis picos, xa tes dibuxos de goma máis grandes nas rodas, etc. Entón, iso tamén axuda a que, ademais de ter destreza, que si que a teñen, pero que sexa máis fácil. Con os neumáticos como os que temos nós aquí non serías capaz de facer iso porque patinarías a primeira de cambio. E controla moito a policía iso, o dos neumáticos. De feito, xa notas que ten un ruido, fan un sonido diferente contra o pavimento. Bueno, acabamos de repasar contigo, Juan, Kungsholmen e Gamla Stan, dous dos barrios principais que ten Estocolmo. Avánzanos algún outro barrio interesante que podemos facer cando vayamos ali a facer unha visita de 3 ou 4 días? A ver, probablemente cando antes me dixeches onde recomendas quedar, probablemente todo o mundo che diga en Gamla Stan. Eu mencionei o outro, depende do que che guste, non? E mencionei o outro porque é o meu favorito. Chámase Djurgården. Djur en sueco, D-J-U-R, son animais, e Gården é xardín, o xardín dos animais. É o que decía Dani ao principio do programa, é o primeiro parque natural dentro dunha cidade, cuestión de tamaño. Entón aquí eu sí que recomendaría, se vos gusta a natureza, se vos gusta o deporte, alugar unha bicicleta para recorrer a illa, ou se che gusta correr, tes aí espacio donde correr. Aquí, para min, hai aparte de callejear por Gamla Stan, hai varias dos puntos de interese máis interesantes ou que eu non me perdería, vamos, como turista. Un deles é Skansen. Skansen é un museo máis coñecido de Suecia, e basicamente é un museo ao aire libre donde faz un repaso pola historia de como vivían en Suecia fai moitos anos ata agora. Este como vivían engloba non só as construcións arquitectónicas, sino tamén o xeito de vestir das persoas, os animais que utilizaban a hora de labrar os campos, podes ver alces, podes ver moitísimas cousas. Eu, persoalmente, non sei se estuvestes, Carlos e Dani, aí, pero eu persoalmente votaría polo menos, ainda que vaya só a Estocolmo 3 días, votaría polo menos medio día en Skansen, porque me parece unha cousa moi interesante. O pouco tempo que hai luz se vas no inverno, fijo, e se vas no verán para aproveitar todo esa visita máis o Skansen, claro. É como un monte pequerrecho, pero que está parcelado, ten granxas traídas do norte de Suecia levadas ali, o do Alce, non te imaginas a cornamenta que ten eso ata que o tes cerca. Eu flipei tanto cos linces como cos lobos, porque o lobo ten, a zona onde está o lobo ten unha cristaleira e estás pegado ao lobo. Logo, gustoume moito como te trata o persoal dali, porque, por exemplo, teñen unha escola que é unha escola como se fora de hai 200 anos. Entón, ti colles, a min cuadroume que iba unha familia diante de nós con 2 nenos pequenos. Entón, cando chegaron á escola, había ali unha señora que era profesora, vestida de época,
e recibiu os rapaces. Entón os rapaces foron entrar e a señora dixo, no, primeiro hai que descalzarse, lavarse as mans antes de entrar no recinto, porque tiñan así como un vestíbulo, pero cunha tina, sabes? Como antes, desta esmaltada así, nicada tamén. E aí xa os nenos estaban metidos nunha experiencia histórica educativa, e os pais veían, asexaban dende un lado, e así con todo. É un parque temático histórico precioso. Só vin algo moi parecido, que é en Holanda, en Enkhuizen, o Enkhuizen escrito, hai un currunchiño da cidade que é como volver a 1900, pero dun pobo un pobo mariñeiro. Isto un pouco máis didáctico a nivel coñecer toda Suecia. Que chulo. Quedan simplemente un par de cousas así das típicas que se poden facer en Estocolmo para iniciados, non? Para a xente que se inicia, viaxando ali. Unha das que recomendan é dar un paseo en barco, porque hai un montón de illas por ali, que nos podemos atopar se facemos un deses paseos que eu non fixen, porque en febreiro iba un frío e un vento que flipas, pero supoño que será máis pensado para o verán. É moi bonito. De feito, eu creo que Estocolmo para mí é unha das cidades máis bonitas nas que estiven polo enclave onde está. É un arquipélago. Din que ten máis de 30.000 illas. Hai moitas que son privadas, hai moitas que pertenecen por suposto ao Estado. Entón, dar un paseo en barco polas illas, polo medio das illas, pois podes ver de todo. Podes ver dende casas, desde casoplóns, dende mansións, podes ver xente bañándose se che coincide de estar no inverno ou non. Hai xente que no verán, hai xente que no inverno incluso se baña. Wow. Podes ver como xente facendo picnics, podes ver un pouco que dende fora, como un espectador, a vida dos suecos, non? Moitas ambientes diferentes. Eu, sen dúbida, sería unha cousa que sí que recomendo facer un paseo en barco. E se me permites, Carlos, antes de deixar Djurgården, tamén vou, ademais de Skansen, tamén quería falar do Museo Vasa. É un museo increíble, é un museo no que tes un navío do século XVII que mide, non sei se son 70 ou 69 metros de longo, que Suecia construiu para fachendear un pouco do seu poderío alá polo século XVII, con 30 tripulantes, e tan pronto deixou o porto, afundiu. Por un vento, afundiu. E debido aos baixos niveis de sal do mar Báltico, fai pouquiño tempo recuperarono e está tal cual no museo este. Chámase Museo Vasa, V-A-S-A. É un museo, podes ver pezas de todo tipo que había no barco. É unha cousa que tamén recomendo moito porque é moi curioso. É moi curioso e merece a pena, eu creo, ademais descansen. E despois, dentro de Djurgården, se ides con nenos ou así, pois hai un parque de atraccións que se chama Gröna Lund, que tamén pode merecer a pena dependendo do tipo de viaxe que esteas buscando, non? E despois tamén, xa que falaba Dani ao principio de ABBA, pois tamén en Djurgården está o Museo Nórdico, está o Museo ABBA. De aí, no Museo ABBA podes, eu fun xa fai tempo, pero aí podes cantar cos hologramas de ABBA, podes escuchar música. Que chulada, sí. Que guai, que guai. A verdade que agora sí, eso xera de moitísima curiosidade. Bueno, quédanos un par de minutos para falar de Estocolmo. Quedan cosas como sempre, eso é o bo, hai que deixar cosas para ver. Hai un Estocolmo 2. Pero, sí, segurísimo, queda con Juan para moito máis. Pero sí que temos que levar algo de idea de que hai que comer e que hai que beber cando un vai a Estocolmo. A ver, comer, o prato típico, pois non é casualidade que estean no IKEA, non? O prato típico son as albóndigas. E ademais das albóndigas tamén o arenque. Arenque en todas as súas modalidades. Seguramente moitos dos ointes escoitaron algo vez falar do peixe podre do peixe fermentado que está nunha lata. Eso chamase o surströmming. É un peixe fermentado que se mete nunha lata, deixase durante moito tempo. Isto xurdiu dende fai moito tempo, principalmente era para o norte de Suecia, porque aí era moi complicado conservar os alimentos. Entón, foi o xeito que tiñan eles de conservar estes alimentos. E agora, pois, é como unha tradición.
non o vas a encontrar tan facilmente nun supermercado, non é algo que tampouco como turista recomende, ou salvo que esteas ali unha temporada e conozas a xente que sí que o vai a tomar e tal, non é algo que recomende. Eu tomeino e de verdade que cheira moi mal. Vale, pues todos nada. eses vídeos que vedes en internet son verdade. De feito recomendan abrilo ao aire libre ou debaixo da auga para que non Debaixo da auga. tampouco debaixo da auga. Non sabe tan mal como cheira, pero non é un tentempié. Nada, Entón, sí. eu recomendaría as albóndigas, e recomendaría arenques, pois hai arenque en salsa de mostaza, arenque en salsa de allo, arenque en salsa de cebola, buscar un restaurante típico sueco. Eles a verdade é que están bastante concienciados do tema sostenible, do tema de comer sano, do tema de responsabilidade co medio ambiente, entón ao final se traduce tamén en platos sencillos, pero que sí que son sabrosos, vamos. E para beber, pois depende un pouco onde o fagas. Hai unhas cousas que van a requerir un pouco máis de planificación. En Suecia, todo licor que exceda 3,5 grados de alcohol non se vende nun supermercado. Se ti vas a un supermercado, só vas a encontrar cervezas de ata 3,5 grados. Para bebidas alcohólicas de máis desa graduación, tes que ir a un monopolio, unhas tendas que son un monopolio do goberno que se chaman Systembolaget. E aí é onde se compra o alcohol. Por eso digo que se vas a facer unha festa ou tal, non esperes hasta a última hora, porque vas a ter esas tiendas pechan ás 7 durante a semana e ás 3 durante o fin de semana. Entón hai que compralo de antes. Obliganche moitísimo a planificar a borracheira, Sí, é un estrés planificar unha borracheira aí. Podes ir a un bar, evidentemente, que aí teñen licencia para vender alcohol e aí pois poderás encontrar o que queiras a un precios máis caros do que compramos aquí, pero sí. Neste Systembolaget, a modo de curiosidade, son moi caras as bebidas porque teñen moitos impostos. Pero non se paga un imposto no prezo, sino que se paga un imposto na graduación. Por exemplo, ti podes comprar unha botella, digamos, de ron, maliña, perralleira, aquí costa o mellor 15 euros e alá costa 30, costa o doble. Pero se esa botella de ron, en vez de ser perralleira, é moi boa e aquí costa 100 euros, pois vai costar 115. Vale? Okay. Os impostos paganse sobre o porcentaxe en alcohol, sobre a graduación, sí. Entón, para probar, pois teñen moitísimos licores, licores de ervas típicos de ali que chaman, teñen moitísimos nomes diferentes, pero son licores fuertes, como a nosa aguardente. Bueno, pois vaya viaxe, a verdade é que como sempre que falamos con estas cousas dame ganas de volver. Eso sí, hai que levar un presuposto un poquinho alto, verdade, Juan? Para se queres estar varios días ali e disfrutalo como se merece, con restaurantes e con cosas destas, hai que levar un bo peto, non? Hai que levar, sí. Se queres comer fora e tal, eu calcularía... A ver, durante o día, para aqueles que vos interese, que esteades ali durante a semana, teño unha cousa que se chama o menú do día, que lle chaman o Dagens, vale? Igual que aquí, podes comer bastante barato. Se vas aos restaurantes onde hai o Dagens. Pero despois, fin de semana ou polas tardes, tens que calcular o mellor, depende, por suposto, do que comas, pero 50 euros se tomas unha cervexa e tomas un plato ou un plato e máis un entrante, tes que comelo. Tes que calcular con ese prezo. Falando tamén de comer, hai como un mercado tipo, pues, como a Galiciana en Santiago, o mercado de San Antón en Madrid, por exemplo, que se chama Saluhallen, que é do ano 1888, que tamén pode ser unha boa visita para facer en Estocolmo, porque aí sí que vas a ter restaurantes pequenos e seguramente vas a poder escoller diferentes comidas típicas de diferentes estilos. Chámase eso, Saluhallen. Perfecto, pues quedamos con esa última cita. Juan, a ti esperamos te ver nunha próxima edición de Lambóns de Viaxe Especial Suecia para que nos contes algo sobre o sur, vale? Foi espectacular, a verdade, viaxe a Estocolmo. Esperamos que repitas. Volves ou non? Volvo, cando queirades. Pois Juan Negreira, moitísimas gracias por esta viaxe espectacular por Estocolmo. Unha aperta, ata a próxima. Chao, chao. Loviño. Dani, pois non moito máis que dicir. Cando se volver. fala así de ben non hai moito máis que comentar, sí. non? Pois nada, vémonos a próxima vez. Boa noite. E a todos vos lambonciños, graciñas por estardes aí unha semana máis. Vémonos, escoitámonos aquí en Lambóns de Viaxe a próxima semana. Unha aperta, adeus, chao, chao.
xa teño frío